Bo día, alumnado de primeiro de bacharelato, imos a iniciarnos no cálculo das funcións derivadas. Entonces, temos que aprender certas regras de derivación. Aquí penso que temos un resume das cousiñas elementais que hai que saber e que son as ferramentas básicas para despois aplicar no cálculo das funcións derivadas. Temos en vermello unha serie de funcións e vamos a pintar en azul as súas derivadas. Se unha función é unha constante, ou sexa, un número, a derivada sempre vale 0. Se unha función é a función x, f de x igual a x, a derivada diso sempre vale 1. Ademais, se unha función ben definida por un número multiplicando a unha función, a derivada sempre é o propio número pola derivada da función. Por exemplo, 4 por x será o propio número 4 por a derivada da función x, que vale 1. Por lo tanto, 4 por 1, 4 sería o valor desta derivada. Temos que aprender outras certas regras de derivación. Por exemplo, a derivada dunha potencia. Se unha función ben definida da forma x elevado a un número, a derivada sempre vai ser o número, o expoñente, por x elevado a o expoñente menos 1. Por exemplo, x elevado a 5, a súa derivada será 5 por x elevado a 5 menos 1, que son 4. Ben. Se hai un número multiplicando a esta función, recordamos a regla que dixen un pouquiño antes. Número que multiplica a función, a súa derivada é o mesmo número 3 por a derivada da función. Por lo tanto, 3 por 4 elevado a 4 menos 1, que son 3. Por lo tanto, 3 por 4 x elevado a 3. De maneira rápida, ao ver esta función, todo o mundo xa me vai a decir que é 12 por x elevado a 3, non? 12 x elevado a 3. Pasamos o 4 multiplicando. 4 por 3, 12, x elevado a 3. Ben, outra norma, a derivada dunha suma sempre é a suma das derivadas, e cunha resta o mesmo, a derivada da resta é a resta das derivadas. Entonces, se aquí me mandan derivar este polinomio que ten 3 termos, eu teño que derivar o primeiro menos, derivar o segundo, máis, derivar o terceiro termo. Concretamente, a derivada disto será 2 por 3, 6x elevado a 3 menos 1, que son 2, ou sea, 6x elevado a 2 menos, agora a derivada disto, que son 6x, porque o 2 pasa multiplicando, e que sería 3 por 2x elevado a 1, que son x, vale? Mais 0, o máis 0 non o poño, porque a derivada de 1 vale 0, de acordo? Vímoslo ao principio de todo. A derivada de 1 vale 0, xa non se pon, queda así, 6x cuadrado menos 6x, é a derivada deste polinomio. Ben, despois, tamén quería recordarvos que as raíces non son máis que potencias de expoñente fraccionario. Polo tanto, cando me falan dunha raíz cúbica de x, eso é x elevado a 1 terzo. Hai que velo como unha potencia e derivar como se derivan as potencias. Se a función é x elevado a 1 terzo, a súa derivada será 1 terzo por x elevado a 1 terzo menos 1. 1 terzo menos 1 son menos 2 terzos, vale? Entonces, derivo o primeiro termo desta suma como 1 terzo por x elevado a 1 terzo menos 1. Se tedes problemas en operar con fraccións, facédelo aparte. Un lugar aparte facedes 1 terzo menos 1. Canto dará eso? Pois 1 terzo menos 1, 1 son 3 terzos, e, por lo tanto, 1 terzo menos 3 terzos son menos 2 terzos, vale? Aí. Entón, 1 terzo por x elevado a menos 2 terzos. Isto todo borro porque foi a miña contiña que fixen. Vale. 1 terzo por x elevado a menos 2 terzos máis, e a derivada de 2 por x é o número 2 pola derivada de x, que vale 1. Vale? 1 terzo por x elevado a menos 2 terzos máis 2. Ben, outras derivadas de elementais, de funcións elementais que temos que dominar. A derivada da función exponencial. Fixadevos, isto non é unha potencia, porque non hai un número no expoñente. Aquí está x no expoñente, se chamase funcións exponenciais.
E cal é a derivada da función exponencial? Pois a derivada de 3 elevado a x é a propia función 3 elevado a x, pero multiplicado por un número. O número é o número neperiano de x, que ten un valor que podes ver na calculadora, é un numeriño, neperiano de x. Entón, a derivada de 3 elevado a x, neperiano de 3, neperiano da base. 3 elevado a x por neperiano de 3. E agora ven unha resta, pois a derivada da resta e a resta das derivadas. Esta é outra exponencial, e elevado a x. A derivada de e elevado a x será e elevado a x, o propio e elevado a x, por o numeriño neperiano da base e. Pero canto vale o neperiano de e? Vale 1. Entonces ya non se pon. E polo tanto acabamos de atoparnos coa única función que hai, que é igual á súa derivada. A derivada de e elevado a x exactamente e elevado a x. A derivada é igual a si mesma. Vale? Ben, agora vamos coas funcións logarítmicas. Temos que dominar a derivada do logaritmo. A derivada do logaritmo de x é 1 dividido entre x por un numeriño, que sería 1 dividido entre o neperiano da base. Por exemplo, a derivada do logaritmo en base 5 de x sería 1 dividido entre x e agora multiplicado por un numeriño, que é 1 dividido entre o neperiano de 5. Vale, moi ben. Isto é unha función que ven definida como unha suma e a derivada é a suma das derivadas. Cal será a derivada do neperiano de x? Pois o mesmo, é un logaritmo en base e, non? Será 1 partido de x e agora multiplicado por un numeriño que sería 1 dividido entre o neperiano da base, que é e, pero o neperiano de e vale 1, por lo tanto xa non se pon. Así que, digamos, é moi sinxela, a derivada do neperiano de x é 1 dividido entre x simplemente. E se en vez de ter base e ten outra base, hai que multiplicar por este numeriño. Por último, e para acabar as derivadas das funcións que debedes saber, aprendemos, é moi fácil, que a derivada do seno, a derivada da función seno é a función coseno. E a derivada da función coseno é menos a función seno. Por lo tanto, isto ben definido como unha suma, pois eu derivo. Derivada do seno, coseno. Mais, e agora, derivada do coseno, menos seno. Podo poñer máis menos seno ou directamente xa poñer aí menos seno. De acordo? Ben, estas son as derivadas elementais, das funcións elementais que temos que saber. E ademais tamén temos que saber que pasa se unha función ben definida como unha multiplicación de funcións ou como unha división de funcións. Entonces, se unha función ben definida como unha multiplicación, a derivada da multiplicación é a derivada do primeiro polo segundo sen derivar máis o primeiro tal cual está por a derivada do segundo. Entón, a derivada disto que teño aquí será a derivada do primeiro, que como é unha potencia é 5 por 2x elevado a 1, polo tanto 10x, derivada do primeiro por o segundo sen derivar, máis o primeiro sen derivar por a derivada do segundo, que vimos que era menos seno de x. Vale? Este menos con este máis, pois ao final isto pode quedar unha resta. Poderíamos escribir así mellor, de acordo? E tamén temos que aprender, por último, o que sería a derivada dunha división de funcións. A derivada dunha división de funcións, o sea, dunha función que ven definida como unha división de funcións, é unha fracción que ten sempre no denominador o que haxe aí no denominador elevado ao cuadrado. Por lo tanto, no denominador poñería neperiano ao cuadrado de x, que é o mesmo que poñer neperiano de x entre parénteses todo ao cuadrado. Vale? E no numerador hai que poñer unha resta, que sería algo parecido ao de a derivada do produto, pero con un signo menos. Sería derivada do numerador polo denominador sen derivar menos o numerador tal cual está pola derivada do denominador. Entonces, vamos alá, sería derivada do numerador. Que hai no numerador? Unha resta.
Por lo tanto, derivado do numerador é derivada deste menos derivada deste. Por lo tanto, derivado do numerador será derivada de 3 elevado a x, que xa vimos que era 3 elevado a x por neperiano de 3, menos derivada do seno, que é o coseno. Esta é derivada do numerador por denominador sin derivar. E agora, menos, isto é unha resta, o numerador tal cal está, non me vai coller moito, entonces, se me disculpades, vou a reducirlle un pouquinho o tamaño para que me colla. Derivada do numerador por denominador sen derivar, menos, ollo, isto é unha resta, menos o numerador tal cal está, 3 elevado a x menos seno de x, por a derivada do denominador, que é 1 dividido entre x. Vean, a derivar apréndese derivando, practicando moito, polo tanto, compre facer un montón de exercicios. Adiante. Like e suscríbete.